que se ti non te se arrisga por culpa dese contrincante que o que se senta ao teu lado nas oficinas dos servizos sociais. Dicir, eu creo que nos roubaron o sentido común de pensar que estamos así porque non lo merecemos, porque, bueno, eles teñen o poder de berralo moitas veces, non? Que a culpa de estar así e de as incapacidades individuais da xente.